La próxima charla se titula Usando R para medir a evolución de magnitudes. O ponente Alejandro, os autores son Alejandro e Paula Saavedra. Vamos a ver... Está por aquí. Sí, estaba por aquí. ¿Dónde estaba? Aquí, presentación ASL. Gracias. Bueno, bons días a todos e a todas. Nada, grazas por convidarme a falar aquí hoxe. Hoxe veñemos a contar algo sobre un paquete que surxiu da preguiza de impartir clase nunha titulación de Ciencias Sociais e ter que calcular a man os números índice. Entonces, a partir de aí, pois xurdiu a posibilidade de elaborar un paquete en R para calcular esos números índice, non? Bueno, que está publicada, que ten un artigo asociado que describe as funcionalidades do paquete e do que vos vou a falar hoxe. Os números índice, o mellor para parte de vos, poden vos sonar coñecidos, pero a mí naquel momento, cando me dixeron tes que impartir clase aquí, non sabía nin o que eran os números índice, pero seguramente, e aquí igual a xente do IGE me vai a matar por irme á competencia, fon á páxina do INE a buscar o que era o IPC. É o exemplo clásico de número índice. Permítenos chequear a evolución dos prezos no país, bueno, pues, en referencia a un instante inicial, non? En concreto, a páxina do INE permítenos calcular, pois, como varían os prezos desde xaneiro do 61 ata o último dato disponible, que era o de agosto de 2023, e na que se ve en pequeno, pois é o 4.393%, vale? Entonces, bueno, está claro que temos que aprender a medir a evolución de magnitudes, e iso é no que se centran os números índice. En concreto, do caso do IPC, bueno, pois ten como obxecto medir pois, a evolución dos prezos, dos bens e dos servizos de consumo dos fogares españois, non? Bueno, deben os números índice ter dúas características importantes que o IPC cumple, que é a representatividade e, sobre todo, permitir compararnos temporalmente esas magnitudes, non? Polo tanto, paso a definir o que son os números índice. Son medidas estatísticas, aínda que parezca que non, eu polo menos cando saín do grado da titulación de máster non sabía sequera que existían, pero son medidas estatísticas que son útiles á hora de comparar esas magnitudes, simples e compostas, nun período de tempo determinado, non? Entonces, o que temos que facer é comparalo con respecto a un instante inicial, que será o que coñezamos como base ou como período, non? Entonces, outro dos exemplos clásicos, por exemplo, é ver a evolución da taxa de ocupación de mulleres e homes, por exemplo, nun período temporal. Á vista dos datos absolutos, eu non sería quen de diferenciar cal das dúas series históricas presentan un maior crecemento que a outra, os homes ou as mulleres. Bueno, pois medran sempre na mesma proporción. En cada trimestre temos a mesma evolución de xente ocupada. Os números índices van nos permitir comparar de maneira rápida e sinxela que pasa con cada unha desas series históricas, non? Bueno, pois, segundo o número de magnitudes que vayamos a comparar, bueno, teremos un índice simple se queremos comparar únicamente unha única magnitude, bueno, dous valores da mesma variable en concreto, en diferentes instantes temporais, non? Pero pode ser que queiramos medir a evolución de varias magnitudes á vez. En ese caso, falaremos de números índice compostos, non? Bueno, aquí tuvenme que poñer as pilas, porque xa que descoñecía o que eran os números índice, vin que había unha infinidade de números índice, e tamén unha clasificación importante. Pero o primeiro número índice que vin foi o número índice simple en serie, que o que fai é, fixado un instante inicial, x0 para esa magnitude, permíteme calcular o número índice como a taxa de variación con respecto a ese instante inicial, non? Se volvemos ao caso dos datos da taxa de ocupación de mulleres e homes, bueno, pois fun quen de calcular ese número índice e ver que, por exemplo, no primeiro dato a medir a evolución, é dicir, no segundo trimestre de 2002, bueno, a taxa de ocupación das mulleres medrou un 1,86 con respecto pois, ao valor do primeiro trimestre dese ano, non? Claramente, se vou comparando ano a ano entre homes e mulleres, agora sí xa podo ver e comparar como varían pois, as diferentes series históricas ao longo do tempo, non? Parece que, en vista dos datos, a serie
da taxa de ocupación das mulleres me indica que o crecemento é maior con respecto, polo menos ao ano 2002, maior nas mulleres que nos homes, como digo. Non? Claro, isto con respecto ao instante inicial de xaneiro do 2002. Pero que pasa? Que eu podo facer a comparación co trimestre inmediatamente anterior. Sí? A veces interésame non comparar con un instante moi atrasado no tempo, senón pois, co que pasaba no trimestre pasado. Non? En ese caso, viña definido xa o número índice simple en cadea, que me permite justamente ir encadeando pois, esa comparación entre dous valores consecutivos da miña magnitude. Se fago eso, bueno, pois aquí xa as cantidades van a cambiar, obviamente, e podo ver que, por exemplo, no terceiro trimestre de 2002, a taxa de variación, por exemplo, dos homes con respecto ao trimestre anterior é maior que no caso das mulleres. Non? Bueno, pois son diferentes maneiras de medir magnitudes e, polo tanto, de comparar esas dúas variables. Non? Bueno, en concreto, eu podo tamén pensar en comparar varias variables á vez, por exemplo, consumos de enerxía, electricidade, gas natural, gas licuado ou outros combustibles, non? E levar conxuntamente unha comparación desas magnitudes ao longo do tempo. Iso dá pé á aparición do que son os números índice complexos, vale? Estou a avaliar máis dunha magnitude, non? Entonces, bueno, teño unha magnitude no tempo, pero ahora son quen de establecer novas medidas para facer esa evaluación conxunta de n magnitudes. Teño que ter en conta se o fago ponderando con respecto a outras magnitudes que poida ter ou non ponderando. Por exemplo, se eu teño os prezos dos diferentes tipos de combustibles, podo mirar a evolución histórica conxunta desos prezos de combustibles por si sós ou introducir unha ponderación, por exemplo, pola cantidade consumida por cada un deles. Non? Entonces, iso vai me permitir definir diferentes tipos de números índice. Non? Números índices complexos non ponderados, o que teñen en conta, pois é, para cada instante temporal t, pois fan certas operacións cos valores das n variables que teñen. E, polo tanto, dependendo das operacións que fagan, surxen diferentes números índice. Se para un instante t sumo todos os valores das miñas variables e o divido con respecto ao, en concreto, sumo os cocientes de cada un dos valores da magnitude con respecto ao seu instante inicial e sumo as cantidades, pois teño o índice de Sauerbeck. Non? Se fago unha media xeométrica da mesma maneira, pois teño a media xeométrica que é definido como outro número índice complexo. Non? Podo definir unha media armónica desta maneira que aparece aquí. E podo definir este último índice pois facendo diferentes operacións. Cada un deles foi xa estudado na literatura, con múltiples aplicacións no ámbito económico, son diferentes opcións. Non? E eu son quen de calcular os diferentes números índices que teño pois para o caso daquelas cantidades de combustible que manexaba. Non? E son quen, por exemplo, de pintar esa serie histórica comparando os diferentes números índice que teño. Non? Pois é unha maneira de visualizar como van variando pois esas magnitudes. Non? Claro, no momento en que meto índices complexos ou índices complexos non ponderados en cadea, pois é repetir o esquema anterior, solo que en lugar de dividir con respecto ao instante inicial, o fago co instante inmediatamente anterior. Eso dame pé pois, a redefinir as medidas que xa tiña, teñen nome porque xa alguén o fixo antes e aparece o índice de Carli, o índice de Jevons e o índice de Dutot. Vale? Son máis índices para poder comparar, non? E decía que podíamos facelo de maneira ponderada con respecto a outra variable. Teño, de novo, pois n valores, n produtos, t instantes temporais e teño eses valores novos da miña nova variable que vou usar como ponderación. Non? Pois a partir deso, botando outras contas parecidas e semellantes, podo ir ponderando cada termo pola nova variable en cuestión. Non? Tamén foron estudados Las Peires, Parsche, Marshall e Edward, e incluso Fisher, fixeron operacións cos diferentes números complexos ponderados, calcularon sobre exemplos, e foron quen de, por exemplo, calcular esos índices para series históricas. Non? Temos sobre a base de datos que tiña ao principio dos combustibles, fun quen tamén, aquí neste caso, de calcular a evolución das magnitudes conxuntamente, non? Utilizando os diferentes índices. Non? Ben, todo isto para que? Porque eu no momento en que tiña que elaborar o temario tamén tiña que saber cales eran os números índices que lle tiña que dar. Teñe moitos menos aos meus alumnos dos que aparecen aquí. Pero é certo que, buscando, fun quen de encontrar todos estos. Quedaron moitos sen incluir no paquete index number.
O paquete index number surxía, como vos decía ao principio, da preguiza de telos que facer á man. Entonces, eu fun facendo pequenas funcións que me permitían corrixir os exercicios e que fun desenvolvendo co tempo hasta crear o paquete. O paquete, bueno, inclúe os que lle daba, máis algún máis, non? Como vos dicía. E, a diferencia do que se podía pensar, o que fixen para enriquecer un pouco o paquete, porque é certo que fai cálculos bastante sinxelos, non? Foi introducir algunhas bases de datos reais para que o usuario pudese xogar con eles e os exemplos que aparecen, bueno, pues estuvesen validados con respecto a esa base de datos. A base de datos que utilizaba no paquete é a que usei aquí no exemplo dos combustibles, vale? Para ilustrar un pouco o funcionamento do paquete. Foi deseñada cun enfoque xeral, sí? En principio, os estudantes de relacións laborais aos que eu impartía naquele momento clase non usaban R, vale? Tampouco estaba orientado a que eles o fixesen, pero é certo que ten un enfoque bastante básico que pudese usar calquera usuario non moi experto de R, porque manexa simplemente vectores e matrices e permite a representación gráfica. Isto é un factor importante porque é certo que no CRAN de R existen outros paquetes que calculan números índice, pero por que xurde a necesidade do paquete ou por que vemos aí un pouco a posibilidade de incorporalo ao CRAN? Porque os paquetes que existían non calculaban números simples, sí? E facían operacións bastante complexas e requerían formatos dos datos, bueno, que non eran tan fáciles de conseguir, aínda para xente que ao mellor estuvera afeita a traballar con R, non? E por aí fomos quen de vender un pouco as funcionalidades do paquete, non? E como vos dicía ao principio, bueno, pois ese paquete permitiu-nos escribir o traballo no R-Journal, sí? Que veremos despois a referencia, pero que recolle un pouco as funcionalidades que vamos ver a partir de agora. Vale. Dicíavos que incorporamos bases de datos e aquí vai ser o segundo apedreo que vou recibir pola xente do IGE, porque as bases de datos que incorporamos son bases de datos extraídas do INE, vale? Fomos quen de incorporar esos datos pois ao noso paquete. Referenciados, eso sí, non lle roubamos nada a ninguén, pero aparecen como bases de datos para poder traballar coas nosas funcións. Non? E fan referencia, sobre todo, bueno, pues a serie histórica de homes e mulleres económicamente activos dende 2002 ata 2019, ao valor unitario e os consumos de diferentes combustibles, o número de hipotecas firmadas en España, e ao valor unitario e a cantidade consumida de diferentes tipos de alimento do ano 2006 ao 2015 en España, non? Bueno, que funcións inclúe? Bueno, inclúe poucas funcións, porque ao final, se vos fixades un pouco na estructura dos números índice, todas se reducen a sumar cousas e a facer cocientes de cousas. Están bastante relacionadas entre sí, porque ao final, se toqueteas un pouco as expresións, eres capaz de chegar dun a outro con pequenos cambios sobre o conxunto de datos, non? Entón, temos unha primeira función que nos permite calcular números índice non ponderados, sí? Temos despois funcións específicas para algunhas que sí que non fomos quen de integrar ou expresar en termos de outras series de números índice, como é o número índice de Marshall-Edwards, o número de Fisher, para os números máis básicos en serie en cadea, sí? E os números de Las Peires e de Pasche. Non? Esas son as que son 7 funcións que contén o noso paquete, pero que nos permiten calcular pois, todos os números índices que vos fun mencionando. Como? Bueno, argumentos, temos que ir xogando con eles, vale? Simplemente pasarlle o vector ou matriz da nosa variable en cuestión no caso de que sexan non ponderados, en X, en Y pasarlle o argumento polo que queremos ponderar, que é opcional, co cal, se non o temos, vai a calcular directamente os números índice non ponderados. Dicirlle, se quere que calculemos o número índice en serie ou en cadea, e despois o tipo que queremos, non? Xogando con esas relacións que vos dicía nos números índice, bueno, pois diferentes combinacións do parámetro base e type levanme a calcular os diferentes números índice. Isto xa casi foi máis un xogo que realmente un cálculo exacto da serie, porque ao final esas relacións permitironnos simplificar moito o paquete, non? Por exemplo, se usamos o número índice en serie co tipo aritmético, estamos obtendo o índice de Sauerbeck, por exemplo, non? Cando temos o tipo xeométrico con serie, pois temos a serie xeométrica, ou usamos o harmonic, temos o índice armónico, non? Bueno,
Cando temos chain en cadea e usamos a opción de Carly, bueno, pues temos o índice de Carly como viña definido, non? E incluso o de Jevons e o de Dutot, usando as súas opcións, non? E como decía, bueno, a principal ventaxa con respecto a outros paquetes é que tamén permite a representación gráfica das series históricas da evolución das magnitudes, non? Incorporamos algunhas opcións bastante simples, como é o pt-plot, que nos di se queremos representar ou non, xa vistes, as liñas da nosa serie histórica, poñerlle un nome a esa figura, se o queremos integrar, por exemplo, nun documento e que nos quede todo máis ou menos ben pintado, e incluso, a modo de resumo, somos quen de imprimir un resumo estatístico da nosa serie histórica. Resumo estatístico que nos vai indicar onde se produce o maior e o menor crecemento no noso período temporal que estamos estudiando, non? Por exemplo, aquí poño a impresión por pantalla do que nos sacaría o noso paquete cando quero imprimir o número índice en cadea, sí? Estou vendo o total de mulleres activas, non? En 15 anos, non? Digo que o meu estudo é de mulleres, é o nome que lle quero dar á gráfica, que quero representar gráficamente, que quero resumo estatístico. Que me saca ese resumo estatístico? Bueno, onde acado o mínimo? Vale, non sempre se crece nun número índice, a veces podo ver decrecementos nas miñas series históricas, non? Bueno, pois vexo que, por exemplo, no instante 14 da miña serie temporal se acada ese mínimo, vale, 99,86. Isto quere dicir que baixou pois 0,14, non, con respecto ao instante anterior, non? E, por exemplo, no instante 2, que se acada ese máximo, é dicir, que medramos con respecto ao instante anterior un 1,85, non? Bueno, eu podo ver pois, ese resumo estatístico, o clásico de R, que saca o mínimo, os cuantís, a media, a mediana, para ver cal é o comportamento deses crecementos e decrecementos, non? E se teño interese en ver que vai pasando, bueno, pois podo imprimir as diferentes etapas, o instante inicial x0, x1, x2, ver o valor da serie orixinal e ver o correspondente número índice que ten asociado ao que eu quería, non? Entonces, bueno, permíteme ver gráficamente e numéricamente esos resultados que eu estaba imprimindo, non? E xa por ir acabando, o segundo exemplo de uso que temos é o do índice de Las Peyres. Podería poñer outros máis, non? Pero aquí estou intentando calcular pois, un número índice complexo ponderado, ¿sí? Que en concreto que fai é ponderar as cantidades de combustible consumida polos prezos deses combustibles, non? Pasolle un primeiro argumento que son esas cantidades nunha matriz, pasolle os correspondentes prezos para esos instantes temporais noutra matriz e simplemente a función mo calcula. Pois cun esquema semellante, devólveme o mínimo o máximo, o resumo e, como vedes aquí, aparecen os 5 prezos que tiña ao longo de 10 instantes temporais, ¿sí? E a súa evolución calculando o número de Las Peyres. Vale? Entonces, bueno, o que fixemos neste paquete pois foi incluir aqueles números índice que fomos encontrando na literatura. É certo que é unha literatura un pouco pesada porque os primeiros números índice xorden no século XVIII e encontrar referencias desos números índice foi realmente complexo, sobre todo a hora de escribir o artigo asociado, porque non lo pedían. De onde sale isto? Decir de onde salía a veces era moi complicado, aparecían notas de organismos económicos que realmente tampouco estaban indexados, nin eras quen de abrir esos documentos, e así que supuxo pois, unha certa labor de investigación, pero no estricto sentido da palabra, porque nos levou a rastrear de onde salía cada cousa, non? Pero decir que ao final é un paquete sinxelo, pero que contén pois, medidas estatísticas e que permite calculalas, pois, sobre todo para contextos económicos, que é onde se aplican, sobre todo socioeconómicos, máis ben, non? E presenta tamén as vantaxes, como vos dicía, da representación gráfica deses números índice, e esa simplicidade que vos comentaba no paquete tamén fai moi útil a utilización do paquete index number en combinación con outros paquetes, porque ao final, como vedes, o que imprime son vectores, usa matrices, cousas bastante básicas, que non hai que transformar os datos, nin hai que cambiar de formatos para poder usalo, non? Son cousas bastante naturais e básicas para un usuario que ao mellor non estea feito, como vos dicía tamén, a traballar con eso. E pouco máis, era o que vos quería contar, espero que vos gustase. Alguén ten algunha pregunta?
Que tal, Alejandro? Ben. Ben, No, Manolo. Efectivamente, digamos, isto dos números índices é algo que non está, digamos, moi traballado Sí. no usual. O que pasa que eu diríache dúas melloras pequenas. Sí. Unha é incluir as referencias do tempo, porque estades metendo os obxetos que son, entendo que son vectores ou matrices, e o millor melloraría se o É obxeto probable. fose tipo serie de tempo, non? Mm. E despois xa, desde logo no IGE, supoño que estarán de acordo ou non, teñen as series de conxuntura que se poden consultar directamente cunha dirección URL e devolve o CSV, co cal poderíades ter unha función directamente que, guardando, digamos, o código, digamos, das series que tal, pois que directamente xa baixe os datos e calcule os números índices directamente. O cal, Sí. eu creo que quedaría Redondo. estupendo. Bueno, pois eso, aquí a xente do IGE podo animala a continuar por esa liña, se quere, porque xa vos digo que este paquete foi fruto da preguiza, de ter que calcular estas series á man, que pobres alumnos de relacións laborais que sufriron o cálculo de algúns deles ter que facelos á man, pois non é fácil, vale. Toca o turno do IGE agora. Hola, Alex. Gracias pola presentación. A verdade é que estuvo moi ben presentada, pero ahora van os reproches. As pedras. Ahora van os reproches. Moi mal non poñer datos do IGE, porque, tal e como a mí Manolo, temos series aí no banco de series de coyuntura que podes descargar cunha liña de código. Todas esas series que poñeches aí do INE, telas no IGE, a de activos, a de mortéis e hipotecas, bueno, a de carburantes tela no IGE, non no INE, xa non sei onde a conseguiches. Quitadas do INE. Sí, vale, pues non coñecía... Bueno, date conta que isto foi elaborado no 2021, a mellor xa desapareceron da páxina do INE. Non sabía que... Foi esta era quitalas, pero... O consumo de combustibles, o Sí. INE. Bueno, vale, e despois o segundo que che quería dicir é unha suxerencia. Tal e como che dixo Manolo, estou totalmente de acordo que tes que poñer é importante poñer os índices temporales cando estás calculando un número índice. E voto de menos tamén a tasa de variación. Bueno, estamos vendendo que os números índice, perdón, que te interrompa, Esther, que son para instantes temporais, pero ao final non necesariamente son só para instantes temporais os números índice. Que por eso, se non recordo mal, agora refrescando un pouco a memoria, creo que había incluso algún caso no que se calculaban números índice, pero relativos a qué? Por exemplo, ti estás tramos dun río con caudais e ti podes estudiar a evolución do caudal nun tramo con respecto ao anterior e non tes instante temporal. Eu creo que foi por aí pola liña pola que non introducimos no seu momento os instantes temporais como tal, en aras de xeralizalo. Xa, bueno, pero bueno, na maior parte dos casos sí, é certo, os é certo. índices utilízanse moito Sí. no campo económico e aí tes instantes temporales, bueno, casi seguro. Sí, a patadas, sí. Sí, e despois o que che decía, donde hai un número índice hai unha tasa de variación. Sí, entón, sí. é unha suxerencia para que o incluíais. De feito, algo que me quedou por mencionar é que moitos deses números índice teñen nome propio. Claro. Porque son... ti cando miras nos periódicos, Claro. o IPC canto é? Non che din 124. Claro, non. 7%. Que é o 7%? A inflación, Sí, a tasa de variación sí, interanual. sí. Entón, eso é bastante importante, vale? Sí. Gracias. Bueno, eu vou tirar flores. Vou facer ao revés de Esther. Porque eu agora son a profesora de Relacións Laborais. Gracias, María, gracias. Non digas nada máis, gracias. Entonces, bueno, na USC de momento estamos impartindo con SPSS. Sí. Espero que en algún momento podamos mudarnos a R. E eu creo que vamos a tirar moito desto. É verdade o que dicen Esther e Manolo, pero teñen que pensar que isto que fixeron Alex e Paula é para dar clase e estes alumnos costalles bastante. Bueno, que non chegamos a usalo na aula, Entonces, sería fantástico isto que propoñe despois para uns usuarios a mellor máis como vos os do IGE ou como Manolo, pero quizás esta primeira aproximación para eles é máis que suficiente, o sea que... Sí. E bueno, pois eu me sumo a eles e xa hai que meter o tempo, pois tamén o metemos aí. Vamos. Os cambios que lle suxerimos
Exacto. Claro, claro. Pensei que as pedras iban ser máis grandes as que me ibas a lanzar, pero... Vale. Alguna pregunta máis? A vos.